As carballeiras e os fallales do norte de España son bosques auténticos. Protexen os montes e fan posible que discurran frescos regatos que enriquecen a terra. No verán, estos colosos de folla caduca lucen un tupido manto verde que mantén fresco o monte. No inverno, a folla desaparece para que a tenue luz solar pete na terra. Na Costa da Morte, en a maior parte de Galicia, aqueles bosques son reemplazados por vastas plantacións de eucaliptos, especie invasora, e o resultado son bosques pobres e secos. Isto supón a diminución de acuíferos e un considerable incremento de incendios forestais. Frases como «Os eucaliptos son o pan dos pobres» calan fondo na cultura popular, que busca o carto rápido a costa de rachar o equilibrio e eficiencia que supoñen os bosques autóctonos. A Fraga do Anllares, na Costa da Morte, é un claro exemplo da desfeita do bosque galego. Triscada por eucaliptos e obras hidráulicas, o noso derradeiro bosque de ribeira, o máis occidental de Europa, desaparece, sin que lle importe a ninguén. Somente o sentido común pode conservar os bosques atlánticos. Unha utilización sostible das nosas fragas tamén pode crear riqueza e, sobre todo, aseguran o noso ben máis preciado, a auga.